que probabilidades había, Isa, de que con esa disección aórtica ti sobrevivises? Pois eu sola, unha de cada 4. Pero claro, tiñas o extra de que por riba tiñas a nena dentro, estabas embarazada. Non se sabía porque realmente en Galicia non houve ningún caso referente ao que puderan agarrarse eles para poder operarnos as dúas. Si se pasaban ca anestesia, por exemplo, a nena xa fallecía. Aquel día sinto como aquí no peito, como cando te arrancas un padrastro dunha uña que te dá Che dá aquela cousa así. esa cousa así, pero claro, como 5 minutos máis tarde así, pois xa me empezo como medio a marear, e despois empecéme como a adormecérseme a mão izquierda. A min tiñame que fer un TAC para descartar o que sospeitaban. Pero bueno, tiña que ser sí ou sí. Por a nena xa non miraban nese momento, estaban mirando por min, porque se eu non vivía, ela non estaba ainda formada de todo para poder facerme unha cesárea. Aí mesmo foi cando xa empezaron a acelerar moito máis xa do que estaban acelerando para poder meterme en quirófano. Fue un primeiro eu, pero claro, eles non quitaban ollo a personita que viña aquí. Eu que dicía o cardiólogo, eu operei a 2 personas na mesma mesa. Evidentemente, Isa, chámanos moito a atención o que ti chamas ferida de guerra, pero que ademais deixas claro que ti non queres ocultar, que queres que é unha marca xa da sorte que tivestes as dúas. Sí, claro, eso é cada vez que eu miro, penso na suerte que tuvemos nós as dúas que outra persona non ten. É dicir, para min é un orgullo que estemos as dúas, aunque teña isto aquí, porque aunque non tuvera a cicatriz, ao final íbame a acordar igual. Es un día muy duro, porque es un día en el que ves cómo se te escapa todo de las manos, que llegas, estás tomando algo y de repente se te empieza a encontrar mal, llegas al hospital, te la meten en la ambulancia, llegas allí y te dicen, mira, tiene la aorta rota, la niña no podemos hacer nada con ella porque si la quitamos ahora se va a morir y si no le hacemos a la madre el TAC que tenemos que hacerle, pues nos vamos a salvar a la madre. Es que como decían ellos, es muy difícil todo porque los medicamentos que sirven para la madre no sirven para la niña. Entonces la anestesia que le metían a la madre no se la podían meter a la madre con la niña adentro. Es como dicen ellos, una moneda tiraron al aire y salió cara. É unha bebé milagre, pero tamén gracias aos cardiólogos, ginecólogos, anestesistas, todos que fixeron posible, e agradecerlle eternamente todo o que fixeron posible que África este viva, que, como digo sempre, serán os seus padriños. Tito, queda no noso programa, e coa rapaza agora que vai medio dormida, pero o milagro está entre nós. África e mamá viven. África!